Éxito rotundo é o resultado do balance do Ar de Lucus, a festa de recreación do pasado romano e castrexo de Lugo que organiza o Concello, superou este ano as mellores previsións. Éxito rotundo en canto a participación, foi moitísima xente a que saliu a rúa de Lugo, moitos visitantes de outros puntos de Galicia, de outros puntos de España, de maneira internacional, Sudamérica, Norteamérica, Europa, son moitísimas as persoas que viñeron a Asia tamén, que viñeron e disfrutaron. A participación da veciñanza e visitantes, xunto á ausencia de incidentes, foron outros aspectos salientables nestes días nos que milleiros de persoas ateigaron as rúas da cidade. O cidadán xa non quer ser un espectador, sino que quere vivir esa experiencia e a Ar de Lucus lle deu a oportunidade de vivir esa experiencia. Quero salientar tamén o bo comportamento que houve por parte da cidadanía. Non houve apenas incidencias, non máis que un fin de semana normal, a pesar desa barrote de xente. As repercusións económicas desta 21ª edición, a primeira tras as restriccións da pandemia, cun 100% de ocupación hostaleira durante a fin de semana, non deixaron lugar a dúbidas. Non só a hostelería que cabe esperar, sino pois, o comercio, toda a cadea de valor, e, polo tanto, está moi importante tamén desde un punto de vista de inyección económica para a nosa cidade despois de anos complicados. Impacto económico con consecuencias tamén para o resto da provincia, segundo a valoración da Deputación, que patrocinou unha das actividades que atraen maior número de espectadores, o Circo Romano. A hostelería estivo repleta, os aloxamentos estiveron completos e iso, dende logo, pois tamén é un aliciente para seguir promocionando e promovendo actividades deste tipo. Temos que felicitar a organización no seu completo, pero especialmente o Concello de Lugo, porque esta actividade xa trascende o que son as fronteiras da cidade. Toda a provincia se involucra xa na celebración do Ar de Lucus, co cual pois é importante para o conxunto da provincia de Lugo. No traballo das 19 asociacións de recreación histórica do Concello e das que viñeron doutras cidades, aséntase o triunfo do Ar de Lucus, piar fundamental de cara a conseguir a declaración da Festa de Interese Turístico Internacional. Agradecer, por supuesto, a la gente que ha venido a visitar la fiesta y a la gente que también ha montado esas 19 asociaciones y todo ese trabajo que hay detrás, que el Ar de Lucus estamos todo el año trabajando para que pueda llegar este día y además las actividades del Ar de Lucus Cultural, que también son como esas actividades previas a esta gran fiesta. Foron máis de 400 as actividades que fixeron relucir a festa que evoca as orixes de Lucus Augusti, das que a alcaldesa salientaba o desfile dos colexios pola súa proxección de futuro. Isto significa que hai larga vida para a Ar de Lucus e tamén que desde idades moi tempranas os nosos nenos e nenas empezan a valorar e a querer o noso patrimonio, a sentirse orgullosos da súa cidade, da súa historia. Isto é moi importante para poder deixar un legado ás xeracións futuras. A recreación do Lugo de hai 2000 anos, en 5D, e o concerto das Tanxugueiras como colofón deixaron a súa pegada nunha edición inesquecible do Ar de Lucus.